Van alá 4 meses dende a aparición do primeiro vertido na Ribeiriña e a día de hoxe aínda non hai certeza ao 100% da súa posible orixe. Segundo explicou o alcalde José Carlos Vidal, parece ser que as obras de rexeneración levadas a cabo por Costas no entorno semellan estar detrás do problema, pero tampouco se sabe con total seguridade. O máis preocupante deste asunto é que a estas alturas aínda non sabemos con seguridade de onde proceden os verquidos, non? Si parece que están relacionados, polo menos en parte, ca zona da Onza de Oro, onde estaba precisamente a nave da Onza de Oro, é debido, pois, seguramente, aos traballos que se realizaron ali por parte de Costas para recuperar ese espacio natural. O problema preocupa o Concello, que urxe das administracións con competencia na materia, tanto a Xunta como o Goberno Central, a través da demarcación de Costas, a busca dunha solución a este grave problema medioambiental, xa que, segundo el, o Concello non ten capacidade para facelo. Somos conscientes das enormes dificultades que plantexa unha solución integral, pero o que non pode pasar é que despois de todo este tempo non se dera nin un solo paso adiante que resultase efectivo para poder poñer freno a estes verquidos. Por iso o que queremos é emplazar, sobre todo, as administracións competentes, tanto a Administración do Estado como a Xunta de Galicia, a que deixen ao millor de botarse a culpa un ao outro e se emplacen e entre os dous podan chegar a buscar unha solución na que, desde logo, o Concello estaría sempre, en todo momento, totalmente implicada. Por outra banda, dende o Concello negan tamén que non se remitiran á Xunta os informes requiridos, tal e como denunciaba a conselleira de Medio Ambiente hai varias semanas. O que pedía a Consellería era información sobre os residuos de Adasa, non sobre o tema dos verquidos en xeral. Entonces, creo que iso é importante puntualizalo, que pode estar ou non vencellado o que haxa dentro da parcela de Adasa cos verquidos, pode ser, pero houbo no mes de xaneiro varios organismos, tanto municipais como da Xunta como estatais, dentro desa nave e todos son conscientes do que hai. Entón, esa información eles tamén a teñen de primeira man das súas inspeccións.